e, por lo tanto, cubrir de esa manera o seu aburrimento con respecto a comparecer nas comisións. Eu, dende logo, creo que é a súa obriga. Dende logo, non estou aquí para que vostedes se divirta. E se se atopa aburrido, pois é o seu problema. É o seu problema, dende logo, non é o meu. Que vostede lle parezca que fai pouco por dignificar a función política, que nosotros preguntemos polos centros que teñen pouca matrícula no rural galego, dá a entender moi as claras da súa visión sobre o que ten que ser o control parlamentar. Dá a entender moi as claras cal é a súa visión. E claro, así estamos. Adicou vostede prácticamente toda a súa intervención a falar sobre cuestións absolutamente innecesarias, a facer unha defensa electoralista, únicamente electoralista, da súa xestión en relación cos centros de ensino no rural, e ao mesmo tempo que facía unha defensa exclusivamente electoralista para legitimar o peche de escolas, nos acúsanos de ser demagóxicos. Isto sí, sí que é toda unha novidade. E ademais, tivo a osadía e a valentía de decir que educación non pode facer nada por combatir a crise demográfica do noso país, o cual xa, ademais de manifestarse vostede como unha persoa claramente aburrida, en este caso o convirte en irresponsable, porque entender que os servicios públicos non teñen nada que ver ni ninguna potencialidade para combatir a crise demográfica é, dende o meu punto de vista, unha absoluta irresponsabilidade. Pero non se conformou vostede con eso, mesmo chegou a mentir poñendo nas nosas palabras, na nosa boca e na nosa intervención, co cual na nosa redacción, a palabra escolas unitarias, que nin aparece aí nin eu a pronunciei, porque o que vostedes pechan non son só unitarias, vostedes pechan CEIPS con varias unidades en funcionamento. Moitas das que pechan foron CEIPS. Ollo con esta cuestión. Pero vostedes introducen o término unitarias porque son antigo, superado. Pechamos unitarias. Non. Vostedes pechan CEIPS. Vostedes pechan escolas. En algún caso unitarias e en outros casos non. E a intención desta pregunta, evidentemente, ven porque nos entendemos que hai que activar medidas para evitar ese peche. Algo do que vostede non falou, gastou o seu tempo, evidentemente, en atacar a este grupo. Pero que medidas adoptaron vostedes para evitar esos peches? Foron os propios centros e as comunidades educativas as que se organizaron. Temos o caso de Vilariño de Conso, amenazado de peche, onde o Concello pon vivendas a disposición das familias, gratuidade de comedor nun contexto de crise, actividades extraescolares e o centro emerxe. É posible, polo tanto. O caso de Manzaneda, onde amenazaron con pechar o comedor porque tiña menos de 25 comensais e se organizaron ou xestionan eles mesmos e o centro emerxe. É posible. Medidas proactivas. Vostedes lle negan mesmo que un autobús que xa ten que facer un percorrido pare a recoller nenos que as súas familias queren que estuden no rural cando viven en zonas urbanas, e vostedes lle negan esa parada, evitando que os centros do rural se nutran de zonas da periferia das cidades. Negáronse e neganse a autorizar proxectos de innovación nos centros nos rurais, como presentamos nosotros nestas comisións. Non lles dan o sí, sino, pero hai unha cuestión que sí quero. Supoño que máis alá do frío dato que liquidou en 30 segundos e que era obxeto da nosa pregunta de 36 centros con menos de 10 alumnos ou menos na Coruña, un en Lugo, 3 en Orense e 17 en Pontevedra, nos diga cales, porque nos íbamos a facer propostas para que estes centros podan incrementar a súa matrícula. Díganos, polo tanto, cales son estes centros, en que vilas e povos están e cale o seu nome. Está claramente contido isto na pregunta que realizamos. Gracias, señor Vázquez. Turno de peche para o señor Díaz.